Perdón por lo que estaba dicindo, tanto nun caso como outro, non conseguiron maiorías absolutas, no caso da Diputación de Lugo, máis tamén por unha escasísima porcentaxe. De eleccións, se o Partido Popular está solicitando o adianto das eleccións xerais, cando foron eleccións municipais. Que extraemos deses resultados. A primeira, antes de facer... Mire, poñemos ese compromiso en riba da mesa, efectivamente, falamos un pouco máis promido os resultados das eleccións municipais. A primeira, e creo que clara para todo o mundo que analiza os resultados, é que o Partido Socialista e o BNG perden, a vista dos resultados das eleccións de onte, a súa hexemonía nas grandes cidades de Galicia. E perden, ademais, dun xeito claro. Non só o Partido Popular de Galicia gañou as eleccións nas 7 cidades de Galicia, sino que somos a forza máis votada, gañamos as eleccións en 20 dos 25 concellos con máis población en Galicia. Por lo tanto, a hexemonía que xa tiña o Partido Popular de Galicia, que ven tendo tradicionalmente en concellos máis pequenos, unimos agora, e logo do resultado das furnas onte, a hexemonía do Partido Popular a victoria nos concellos de maior población. Xa digo que 20 dos 25 concellos con maior población de Galicia gañaron as listas os candidatos e candidatas do Partido Popular. E que, a vista destes resultados, creemos que os galegos e as galegas aplaudiron claramente o modelo de xestión municipal do Partido Popular de Galicia. As cifras cantan claramente. En 3 de cada 4 concellos galegos os cidadáns apostaron maioritariamente por unha candidatura ao Partido Popular de Galicia, 188 maiorías absolutas, 36 máis que en 2007 e 44 relativas. Pensamos que son uns números que falan claramente por si solos desta aposta maioritaria polo modelo de xestión municipal do Partido Popular. Temos máis votos, temos máis alcaldes e alcaldesas e máis presidentes de Diputación que o resto dos partidos xuntos. Isto creo que é unha conclusión importante, igual que tamén é que temos máis concelleiros, obtivemos 1996, que son 205 concelleiros e concelleiras máis dos que obtivemos hai 4 anos. 425 concelleiros máis que a suma do Partido Socialista e o BNG. E, como última mostra, por dar outra cifra, penso que moi elocuente, o Partido Popular de Galicia, as candidaturas que presentamos ás eleccións municipais de onte, obtiveron no seu conxunto 37.000 votos máis que as candidaturas socialistas e nacionalistas conxuntamente.